Imos ata Rianxo, que este verán acolle un curso en colaboración coa Escola Técnica Superior de Arquitectura da Universidade da Coruña. Rianxo acollerá por terceiro ano consecutivo un curso de verán en colaboración coa Escola Técnica Superior de Arquitectura da Universidade da Coruña. Este desenvolverase do 18 ao 22 de xullo e contará coa participación de prestixiosos arquitectos na Escola Técnica Superior de Arquitectura. Falar de terceira edición quere dicir de que eles quedaron contentos co trato recibido en Rianxo e de que Rianxo está tamén contento en ser obxecto e recibir este curso de formación ao máis alto nivel para universitarios relacionados no eido da arquitectura. Se incorporan como profesores Alfonso Díaz Revilla, que é un dos redactores do Plan Xeral de Rianxo, e Luz Paz Agras, que acaba de formar parte do equipo que conseguiu o León de Ouro na Bienal de Venecia. O obxectivo consiste en focalizarse sobre determinadas zonas da localidade, tanto urbanas como costeiras, para sometelas a labores de mellora. Este curso, como os anteriores, o que están centrando ou focalizando sobre determinadas zonas de Rianxo, facendo tamén traballo de campo, obrigando de algún xeito os participantes no curso non só a estar parados nun recinto como podría ser o auditorio, senón que saen á rúa, saen a mirar, saen a dialogar coa xente, saen a ver que hai detrás de cada unha desas zonas que é o xeito do traballo e a partir de aí presentan unha serie de propostas de traballo, unha serie de propostas de mellora dese espazo urbano. O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, sinalou que este ano incorporarán unha pequena saída en barco coa finalidade de ofrecer unha nova perspectiva. Veremos se este ano tamén podemos organizar unha pequena saída tamén en barco que axude a que o alumnado disfrute tamén con outra visión que ás veces non se ten. Unha cousa é camiñar pola costa e outra cousa é navegala, que dá ás veces unha perspectiva distinta, moi diferente. Xosé Manuel Vázquez Mosquera, director do curso, indicou que elixiron Rianxo porque se ve a transformación da paisaxe litoral. Pretenden así estudar a evolución histórica dun borde da ría, perpretando na historia para atopar datos e, consecuentemente, poder actuar. Por lo tanto, consistiría na recuperación de pequenos espazos que quedaron no esquecemento. Eliximos Rianxo, entre outras razóns, porque é un exemplo dentro dunha ría importante como é a Ría da Arosa, e máis ten todas esas condicións onde se ven a evolución e todo o tránsito e toda a riqueza da paisaxe litoral. Vamos a estudiar a evolución histórica de un borde da ría, do borde do comienzo da ría, e vamos a estudiar a través de etapas desde os anos 40, de que dispoñemos fotografías aéreas, o ano 56 e despois as fotografías posteriores. Un pouco que queremos é penetrar na historia, para conocer a historia, pero non para quedarnos nela, nin para embalsamala, senón para atopar datos e estrategias para poder actuar. Nos queremos recuperar un pouco esa pequena memoria, recuperar espacios que porque hai un progreso, pois quedan un pouco esquecidos, e recuperar non só os elementos, senón o que eses elementos significaron no territorio. Pola súa parte, Sandra González Álvarez, secretaria de Actividade, apuntou que o curso está destinado a todas as persoas, sexan estudantes ou non. No caso do alumnado universitario, estes obterán créditos de libre configuración. O prezo da matrícula é de 20 euros para todo o mundo, exceptuando casos de situación de desemprego ou de familia numerosa, no que a cifra se rebaixa aos 15 euros. Creo que é necesario que conozcamos o territorio no que vivimos, o territorio no que habitamos. É un curso da universidade, pero non está exento que poida vir calquer persona. A matrícula son 20 euros para todo o mundo e 15 para xente desempregada, para estudantes, familias numerosas. O número de prazas dispoñibles é de 60 e a participación foise incrementando ano tras ano.